A menos de 5 meses para a cita electoral, volve estoupar unha nova crise no seo do Executivo ribeirense. A marcha a principios da actual legislatura de Lola Elorduy, que se pasou ao grupo mixto, hai que sumarlle agora unha nova renuncia. Ademais dun peso pesado do equipo de goberno, a tenente de alcalde Herminia Pouso, que dirixía tamén os departamentos de Cultura, Festexos e Educación, ademais de ser a portavoz municipal. Segundo explicou a propia edila esta redacción, as desavinzas co rexedor viñan producíndose dende hai tempo, pero foron a máis nunha das últimas comisións de goberno, na que se aprobou unha medida coa que ela non estaba de acordo. Pouso di sentirse moi crítica coas formas de facer política do alcalde, que segundo ela non é capaz de entender as discrepancias de opinión, razón fundamental pola que decidiu apartarse. Esta mañá presentaba ademais na Secretaría Municipal o escrito de renuncia á súa acta de concelleira na Corporación Municipal, que deberá ser ratificada na vindeira sesión plenaria. A través dunha nota feita pública esta mesma tarde, o alcalde Manuel Ruiz agradecía o traballo realizado por Herminia Pouso durante os 7 anos que estivo con el no goberno. Ruiz si se mostra incrédulo coas razóns esgrimidas pola edil para a toma da súa decisión, sinalando que nestes anos nunca se tiña saltado o consenso nos acordos do grupo ata mediados do pasado mes de decembro, e foi precisamente, segundo el, con motivo dunha subvención de 380 euros para erixir un monumento no Confurco, pola Asociación da Memoria Histórica, contribución que foi aprobada, segundo el, tamén por outros municipios do Barbanza, incluso con gobernos do Partido Popular. O rexedor fai alusión tamén a que se por algo se distinguiu en toda a súa traxectoria política foi por ser unha persoa de talante, que busca dialogar e acadar consensos. Acaba esa nota sinalando que o que máis lle doe nestes momentos non é por el, senón polo dano que se lle está a facer ao seu partido.